Estamos aquí nas conversas da Lobeira. Un día moi boas, sede benvidos a esta nova esta nova trapallada que se lle ocorreu a Fran que teño unha cámara que grava 360 graus. Por que non vou facer unha conversa en 360 graus? A parte, non todo vai ser andar en moto. Entón, como prometido e débeda, se non vistes a derradeira, eh, porque si sí, é a derradeira conversa da Lobeira da segunda tempada, eh, con Leti da Taberna, prometímonos que íbamos facer a primeira da terceira. E aquí estamos, con Leti da Taberna. Moi boas. Boas tardes, Fran. Oxe non é benvida a Lobeira. Oxe non é no. benvido a algún lado, porque pois estamos na Algures. Quen aprende, quen, quen saiba, donde estamos a gravar esta conversa, é acerte. Mandaremos unha camiseta da Lobeira, Fran. Veña xa me puxo no compromiso, non podo dicir que non. Mandámoslle a quen, ao primeiro que acerte onde estamos a gravar isto, mandámoslle unha camiseta como esta que teño posta de, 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 aniversario das 50 do Youtube. Eh, tiña que dicirche algo Porque a pregunta xa dos chícharos non, non lugar, xa me contestaxe na outra Pero tiñaxe que comentar algo Que tiña escrito nun papel que ese papel quedou nessa mochila precisamente e <laughs> non tomei tan nota. Min me acordei, ni me acordei. <laughs> non, non, a outra no, vale, vez vale, xa, xa, xa estaba nessa mochila o papel. Vale. E era ti sabías que hai unhas illas nas Molucas que se chaman Illas Leti. No! Primeira noticia. Pois pues, hai unhas illas co teu nome artístico nas nas Illas Molucas, no coido que está no eh como é, no é eh, que non sei ahora mismo onde quedan as Molucas, pero penso que estaban no, en, cerca, entre... entre en Oceanía, vamos, están por aí. Bueno, quedan un pouco as a desmán para ir ali e poñer o resto do nombre, da Oi, chica, a xente poñen un busto cando chega algo, e eh? eu xa parto cunhas sillas, como é Bueno, orango. a ver, eh, o, tema, o tema de bustos e de, de cousas destas está moi desmerecido. Eu estuve en, en Por Vitoria, nas Islas Eixels, e o, o, o mega rollo por excelencia dali era o reloj de Vitoria, no, o reloj de por Vitoria que era era de ver, eh, porque hai que verlo tal. E cando chegamos ao reloj <laughs> De por Vitoria un pouco máis era cunha farola cun reloxo arriba. Sabes, o sea, é dicir, non era nada, é como cando vas a ver o Mannequin Pis, que pintan cho Mannequin Pis. Eu urtio tanto o mundo. Frank. Oh, tán, non sei que, e é un boneco así de pedra, xa. botando, pero, mexando por. Pero é que normalmente pasa que nos poñemos moitas expectativas en sí, algo. Eu penso Entes, que as expectativas Ti xa te montas a túa imaxe mental e despois, claro, todo o que chega, claro. o sea, cando chegas a ver a cousa, dis, ah, non é non era que tanto. pode ser, pode ser que esas expectativas estén matando agora mesmo ¿Dónde estamos grabando isto? Totalmente. Eu creo que a xente te cherou. Pois, tantas expectativas. <laughs> pero vamos a facer tal 360 tío, guata Pois pues aquí tedes, mira, o tellado, o ampliadillo, así, pois eu co seu aillante, con seu aillante co aí. Eh, eh, pero non respetamos a natureza, eh? Que aquí non se lle tocou no, a nada, no, eh? No, no. O canalón, erba, o, o canalón Con seu riguroso espeto de de vinilo. Efectivamente. Ribillas. Efectivamente. E moitas disaxerbas hoxe, agora este verano. Porque <laughs> non no me desmereza a escenario cenário. No, no, pero está moi ben, tellado país. Eh, todo, todo moi ben A ver, el, vámoslo explicar Porque eliximos este sitio Porque Correcto. onde estamos grabando Se si nos, si nos íbamos á rúa Íamos ter problema Podedes mirar cara arriba O ceo non está moi católico Porque poden mirar cara arriba Ti sabía lo que poden mirar ah, no. todo ao redor Bueno, si, claro, Si, sí. o sea, sí, pode mirar o que este vendo agora O que nos este vendo agora Pode mirar para arriba, para lá Pode ver aquela, aquela fiestra rompida dali pode ver a diferencia entre a tella nova e a tella Bella, pode vernos a nós, pode ver ese campanario de aí, onde estaremos? Ese é o piso. O caso é, onde, onde, onde estábamos, se íamos a, rúa a gravar, corríamos moito risco de, de chuvia. E aquí temos esa portiña blanca e que nos salvaría un pouquiño os aparatos electrónicos que é o que vería que salvar, nos, nos secamos. Pero os aparatos electrónicos e a auga non se levan ben. Entón, por iso decidimos aquí, porque podíamos, tiñamos unha sala abaixo chulísima, pero teníamos que estar, por responsabilidade, teníamos que estar con a máscara posta. E non era plan, tampouco, de estar con a máscara posta. No. Entón, como foi o verán? O verán está sendo interesante. Si. Sí. Si, sí, na faceta letida da taberna, eh, na persoal tamén, pero na faceta letida da taberna está sendo interesante. Pasei a barreira dos 10 mil seguidores Que é oh, como unha barreira psicolóxica De teño que chegar aos 10 É eh, como os mil en Youtube Igual, sí. igual Ou supoño que en Instagram Que me quedan tamén seis ou así Para chegar aos mil en Instagram mm. Estou aí como a cifra Bueno, eu pasei dos mil en Instagram Sin pena ni E aquí estás eh. Sentado aquí como estoy. a mí Pois pues a refiro que tampouco... Xa, <laughs> o sea, bueno, non, pero como que costa máis chegar e tal. Sí, Entonces, sí, entón, sí. unha vez pasada esa barreira psicolóxica, Eh, que non sei se me me deu máis respeto ou me me deu máis tranquilidade, pero bueno, mm. ben, primeiro logro conseguido, teño 10.000 seguidores. E agora a seguir facendo ben para non perderos, que tamén é importante. Mm. Eh, o feito de que me convidaran a Gala 25 de xullo da eh, Televisión de Galicia falar, De xo si íbamos falar, porque porque, culo, porque esta eh? muller é mediática, Xa estivo na televisión ali eh. Con galloso, con galloso, eh. Que historia que no, viva da televisión. Que non empezou con calquera, <laughs> non, empezou <laughs> con, eh, non empezou eu que sei, pues, con con Piñeiro. Non, <laughs> non, no, a lo grande, a Galloso. <laughs> bueno, a lo grande grande, teño que dicirche. Eu creo que me levaron a min para que Galloso non parecera tan pequeno. Dixeron, no, vamos levar a Leti da taberna, que así en plano baixinho, con Galloso. É baixinho, é sí, Si, é pouco máis alto que a min, eh? Si. Sí. Si. Sí. Canta grandeza nun corpo tan pequeno, verdad? Mira pa eh? Mira pa <laughs> Pois pues si, sí, alí estivemos. E o pelazo que gastaba, cando era novo, eh? Xa. que Galloso leva na televisión casi tantos anos como teñou de vida, eh? Tantos anos como leva a tele. Gallos, a Galega? A foi do equipo que empezou coa Galega, si sí. Bueno, pois pues, a ver se non fomos o resto... De feito, Luar, non, luar contra, todo que, contra o que todo o mundo pensa, Luar non foi o primeiro programa de Galloso, presentou dous programas antes dese, creo. Habría que invitar a Galloso as conversas, pues, que sería no, hostia, eh? Pero facer unha 360 ali no plató, no plató que mil, que me cago en si viola. Se invitamos a Galloso, había que ter un micro. Porque eu creo que a Galloso se lle saca o micro, é como que lle queda a man así. A Galloso sin micro non é o mismo, sabes? Aí falta micro. Sí que mal, tío. Non lle vale a galloso este micro. Isto pa galloso non. Teríamos non é micro. Que, teríamos que poñelo así. Non é micro ninguén. Hai perdón. Faría, faría faría un cañita. Ti crees que faría un cañita? Sí, sí. <ríe> <ríe> Con todo o noso respeto para a eh, cañita eh, bravo. Xosé Ramón, eh, e para Xosé Ramón galloso. Entón que, que como foi esa gala? Como son os tripeiros da tele? Eh, ben, foi, o sea, pasei no moi ben, tratáronme moi ben eh, Non sei se era para que despois non cascara Pero non, non, a verdade é que cheguei ali Tratarome moi ben eh, gustou me gustou -me a, a proposta que fixeron Que é isto de mezclar eh, redes con tele non Porque non quero mm. decir que a tele este quedando soleta Pero si que é certo que cada vez hai máis xente nova E unha xeración que eu creo que xa non consume tanta tele e Que consume moitas máis redes mm. Entón querían como facer unha Unha mistura Deu unha sensación de moita mezcla Porque tamén fixeron mm. moita mezcla de tradicional con novo Tamén Sabes, tradicional sí. con contemporáneo e sí. moloume moito ese sí. ese rollo que tiñan de sí. unha peza tradicional, sí. eh, boianca gostova, unha peza tradicional sí. eh non me sae os os eh, Que cantiga chegarimos? Eh, ah, non, no, non Ai, xa Estas son as cousas que pasan no directo nunca fajades directos, o sea, nunca gravedes algo para non editalo, porque agora metería un corte e seguiríamos aquí con quedarnos quietos na mínima postura, non se notaría, pero estas son as cousas que fai. Dan. Ah, pero ali estivo Carlos Núñez, Marcos Sánchez, no, os, oh, os, oh, os, oh, os de voltarei, oh. home, os de eh, voltarei, e eh, voltarei, basta eh, son pareite. Estaban Bast ali. Bastards on Parade. Estaban sí. ali. Bueno, non sei, to, salir ir a unha gala. Non, non, entón estaban. Claro. Sabes que pasa? Que eu como... Eh, o tempo que non estábamos no Estaba plato, estábamos facendo directos por aí atrás, sí, no meu ollo e tal, si, sí, fixen con, con Laura Franco a broma de vamos a buscar o camerino de Galloso que para día de hoxe ainda non o tapamos creemos que Galloso que se deita así con micrófono e contraxe se volva a levantar eu penso que teñen unha cámara frigorífica ali meten e sacan os xoves a última sí. hora para pa ir desconxelando decía Brian do de, vale eso está todo con tu tan camón eso saber onde se guarda todo eso, igual si chegas o camerino de Galloso desatase desatanse as sete plagas hostia o que poda ver ali de novo as sete plagas ábrese como unha caixa de Pandora e de repente empeza a ver tornados en Galiza un túnel del tiempo no sé Que pode ser eso. igual é do Ministerio do Tempo. Uh -huh. Pero estamos falando moito de que foi a gala 25 de xullo, pero que pouco se fala de que quen guiou a gala deste ano do especial 25 de xullo foi Fran da Lobeira, porque no, realmente, no, bueno, non no a guiou, pero pero si sí que molou moito que sacaran a lista, tío. Jo, que foron eh, foron sacando a lista e foi como progresivo paralelo a todo o programa e moita de sí. xente que estábamos ali convidada fomos partícipes das conversas sí, da Lobeira sí, sí, sí. e de Pero había moito YouTube, había lista. moito youtuber tamén na de público, eh, porque eu vin aí estaba o Gabri Fuentes, pero que ao lado do Gabri Fuentes estaba eu Gabri. Estaba o rapaz do de fica coa bola. Ah, pero que coa máscara eu non o coñecín, eh? A eu sin, eu coñecino no momento, porque ten a forma do pelo e os ollos tal, dixen eu, hostia. Mira que está aí, está aí fica coa bola. E coido que me pareceu ver que me corrixa se si está vendo isto, se si é Eh, estaba Adri de ben feito, pode ser. Cando era por ali tamén Uf, Que non non atendía razón, eh, Fran. Non sei, ti non estabas ali. Estaba de corpo presente. Estabas de corpo, pero a túa cabeza non estaba. Ali. Se a miña cabeza estaba, pero estaba intentando decir, pensar, falar comigo mesma e É como vindo para ver. aquí, é como vindo para aquí que Lucía estaba coas súas historias das loras da cascarilla. E non seguíamos falando. E, e eu falállle, "No, no, no, ah, vindo, vindo para aquí, vale. no coche", e eu falállle, "E e ela estaba". E dicíalle, "Non estás aquí comigo, no?". E dicía, "No. O único que me atendía, non estás aquí, no? non, non estou. Pero é importante aquí. saber tamén sempre que tes alguén que te escoite, sabes? Sí, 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 no, non. Ainda que non sea un escoita. A ver, hai unha diferenza, sí, hai unha diferencia importante entre oír, entre ouvir e escoitar. Totalmente. Oír podes ouvílo todo. Agora, <laughs> <laughs> escoitas o que queres. Sabes? Bueno, podes ouvílo todo, fala claro. por ti, porque eu o no, oio, oio da caneira interpreto. Claro, claro, pero pero a min faime moita graza Pepa, bueno, creo que nun, nun programa que ten en Radio Nacional de España que chamalle ao, ao aos seguidores do programa, escuchantes, ¿no? Escoitantes. Pero iso en cadena ser, ¿non? Eh, non, a, non, non. A hora 25. No, non, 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 non. Entonces non é pepa bueno. Entonces, bueno, perdón, non pero... sei. É un programa sí, de radio nacional sí, sí, que sí. lle chama eh Escuchantes. Os seus os seus ouvintes chamalle Escuchantes porque prestan atención. Atención, sí, sí. Entonces, a min facíame moita gracia nisto cando empezaron os de Radio Outeiro de San Sadurniño, que lle chamaban Escoitanza a xente que se escoitaba eran escoitanza, porque lles prestaban atención. E iso, Escoita, eso mataban dos pasos dun tiro Porque xa se evitaban o que falábamos na conversa anterior sí, Escoitantes, escoitantas Si, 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 escoitanza Escoitanza, escoitanza, dá para todo, dá moito xogo sí, É bueno. que hai moito, moito linguaxe inclusivo por descubrir eh? No, Non, non, que xa estaba descoberto Xa que estaba aí, pero non se usaba E no? no. agora no, no, no. con estas historias Pois mira, en vez de L, e tal, non sei que Pois pues, persoas Xa está Unha persoa Xente xente, por ali ven xente, ben xente e non tens que, que dicir, veñen mozos, mozas eh, transgénero eh, xente LGTB e plus, sabe, non tens que especificar tanto, dix xente, ven xente ali porque ao final ninguén pode renegar de ser xente porque se non é xente, Bueno, ser persona xa estamos falando. Persoa xa é outra cousa, pero xente. Xente, si. Sí. Xente pode xente. ser dende Marilyn Manson, ou sea sí. dende Marilyn Manson ou no, outro Manson o que o que mataba xente sí. ata ata o Papa Francisco. Sí. É xente todo. O sea, pederastas, bueno, sí. boa xente, mala xente, pero é xente o fin e ao cabo. A que íbamos? Bueno, eh, a que sacaron a nosa lista das 50 aí, do YouTube é que na gala do 25 aniversario, O sea do 25 de xullo, 25 sí. aniversario, na hostias, do 25 de 25 de xullo, Televisión de Galicia. Da Televisión de Galicia. E foron poñendo eh tramos. De death death, uh, no? Sí, eh, sí, de eh moi ben. E cal foi a miña sorpresa? que non había feito de veres, sí, sí, eu estaba sí, sí, nas 50 de Youtube, sí, sin ver no, Youtube. E non vira, e non vira a lista, a lista completa. e levou a sorpresa en directo. Si, sí, da que vergonza. Manda, carallo, ningún triste directo en TikTok, nada fixo para decir ois, mira, que ben que, que tal. Mira, estamos eh, grabando, son e media. Son Acaba as 4, Radio Galega, son as, son as e 4 e, e media. Que bonito, que pareado, Radio Galega, son Radio as 4 a e media. Galera. Creamos contido sin querer, eh. Bueno, que... Okay. Sí. ¿Cómo se nota que estamos haciendo digestión? Sí, verdad, porque vinimos, vinimos ahora de comer. Estamos ahora, después de chantar, estamos aquí. estamos aquí facendo, facendo a digestión e pensando sobre, sobre, o, sobre o propio sobre o propio directo, imos pensando o que íbamos dicindo, porque aquí non hai nada preparado. No, non hai guión. Isto xa, xa empeza a ser tan asqueroso como o Patiño en Twitch, que non falamos nada máis que tres whatsapps pola semana, pola quincena, entre programa e programa e despois sale ali de todo. Falamos ali de todo. A Bueno, fuche digo, fuche a gala. Fum. Fuche a gala. Gustouche a gala. Sí. Biche o sea, non é que non diga así, convencida eh? É que como non vinha a gala, como veu o resto da xente Que che pareceu es... o tripeiro da tele? Que che pareceu a tele en si sí mesma? É eh, eh, tan me pequena. certo É eh, certo Si, sí, pareceu che pequeno o Plató Mil É eh, moi pequeno O, sea, o Plató Mil, ali hai unhas instalacións que, cuidadito eh, E aparte, andivamos las todas Que a coña de andar buscando o Cambrino de Galloso eh, Pero é eh, pequeno que é o Plató vale. Ti velo na televisión E eh, parece que hai como hasta pequeno. varios ambientes Non, é pequeno E despois a, a, o público tamén Hai moita xente traballando ali, hai moitísimos técnicos Que pouco mm. se fala cando se di sempre Gracias a la que está detrás de cámara Non, pero en serio, eh? graciñas a, a hay hay que xente detrás das que traballa aí Porque para facer, máis, eh? para facer moita máis Para eh? facer mm. un programa sí, sí. Pero gustou moito a experiencia pero iso, pero iso dá tamén un, un pouco de... A mí mola moito que se fale da xente que está detrás das cámaras Porque dalle moito valor o que facemos os que somos sós Facendo cousas contidos eh, audiovisuais para redes sociais porque estamos nos sós facendo e todo ese chollo que noutros casos por exemplo, imagínate, pois sin, hai, sin ir máis longe o digo cho eu, pois sí. ten un equipo de xente, e que seña pequeno ten un equipo de 4 ou 5 persoas que están aí no? e hai xente facendo o mismo contido pois ao mellor é la soa Como, como pode ser ti ou, ou como pode claro, ser claro. eu, como son mogollón de xente que salen nesa lista que mencionamos, e non a vistes, te dela aí no, na casa. do mes de xuño. Sí. No, pero eh, Si, sí, é verdade, por exemplo, TikTok é eh, Sin desmerecer, desmerecer moito, ni moito menos Que, que a canle pública fixera eh, un, Unha conta de TikTok Tanto a de Ester Estevez Como a que teñen de televisión de Galicia Ou en menos dun minuto, que creo que onde está Rodrigo O tema de sí. informativo eh, Claro, evidentemente, iso hai E dicho, hai para xente que edita, xente que guioniza, xente que conta... Si, sí, non, non xe, moita, eh? Que... non moita, polo que, non non sei, entendido, sei, que non teño non entendido, polo que teño entendido en G24 non é moito non é moita xente, pero, pero sí que está máis que Esther, non é só Esther facendo as historias. Ten un, unha lingüista que, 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 é que lle dá. Os digo cheo, por exemplo, o sea, no, Esther non é lingüista, xa o dixo mil veces, sí, sí, ela é xornalista, xornalista. Entón, claro, ela ten unha filóloga que é a que lle dá os apuntamentos todos. E despós ela pues, pois, ponlle esa gracia, esa historia. Non? E, e, e a grabación e a edición entendo que non a fai Esther, que afalla a alguien. Un equipo de... Claro, que afalla a de... alguien. O mejor un Esto, tipo solo. No, pero... aquí como Pitonillo. Sí, estamos aquí hablando... tanto <laughs> que no sabemos. do, do muy poco falar, que sabemos de la tele. No ten cancel. <laughs> falando aquí, no la tele. Aquí un poco fue dos horas y ya parece que descubrí sí. a Paul. A ver, ya tengo experiencia. Yo <laughs> estuve en el ley ahora... Ya <laughs> estuve en la tele. Ya estábamos a ver. Entonces, no, sí, pero... Eh, da, da un poco, eso da un poco de, de... A mí mola me porque le da un poco más valor. o que, o que fai. A min gustame que a xente empece a crear contido audiovisual e que se dé a conta do, do, de, a veces do, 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 esforzo que supón, no? Falábamos fora, no? Antes de, de, de o tempo que lle, que lle adica alguén, pois a documentar, a facer, a guionizar algo, despois cando xogas contra o tempo, do teu caso, eso de facer eses macro resumos Sabes, que, que, que despois mm. poden dicir misa, no? Eh, Outro día a Parado Rúa, creo que lle... Alguén y intentou decir, joder, era que metiche a galiña azul doli, non metiche. E diste, pero vamos a ver, se si teño 40 segundos para dicilo todo e é moito, teño que resumir de alguna maneira. É dicir, claro. esto é pola... Realmente eses vídeos non son, non é unha clase, é un vídeo de TikTok. É dicir, moita xente tómase que ten que ser todo rigoroso e se si, si o rigor existise, non existiría o humor, no. por exemplo. De hecho, tamén no. pasou unha vez que quixen facer un... <coughs> Veume corrixir outro tiktokeiro que tamén é xornalista, creo, e tiña razón corrixíndome. Porque Trabuqueime, eh foi un, un guión destes que preparaba rápido, creo. Mira, foi exactamente cando modificaran o límite de, bueno, falo ti, hai máis xente aí, pero como, sí, que pero eles están aí, eles vale, están vendo Eh, cando modificaran os límites na nas vías urbanas de sí. que non se podía, ora non se pode ir a a máis de 30, teño entendido, non? só sí. podes ir a 5 50, bueno, Eu vi a noticia fixen o meu resumo e fixen o TikTok. Que pasa? Que me enganei. Entón en vez de decir eh vías urbanas, dixen vías interurbanas. Pois pues ven que acabar borrando o vídeo Porque me metín un gazapo e dixen Vía interurbanas Claro, e como solucionas iso? Pois pues nada, pois pues ven que borrar o vídeo Que non ten importancia, pero bueno Se, se queres que esas cousas non ocorran Pois pues para iso hai que facer as cousas ben É eh, dicir, coller o tema, o que diste E coller a noticia, e inda que logo lle meta a broma Hai veces que vai grabado má sobre a marcha Hai veces que vai máis mm. pensado o que dis Pero tes que coller a noticia, lela con con sentido, facer un resumo, sí, o que sería sí, sí, un comentario sí. de texto. Revis a revisións. Aproveitar revisiós. o tempo e tal. É eh, claro, logo editas ti, montas ti... Din os carpinteiros sempre que hai que medir dúas veces e cortar unha. Hmm. E neste caso é o mesmo, hai que visionar varias veces o sí, contido e sí. logo publicar unha soa sí. vez porque a min de feito pasoume con algunha das listas sí. de tela rematada sabes, desto que vas contra reloxo eh, moi, moi tarde facendo as cousas, con sono metes pasas algo por alto, tal, non sei que publicas e cando ven é, non só era ese erro que che descubreu alguén o, o suso dicho que fora nese, mm. neste caso fora ne creo que ne Barros me dixera ois, a que vengo o que me puxeche debaixo da miña canle tal. e dixen, non, é que non o puxen eso estaba de outra lista e quedou aí cando ven é, reviso todo o vídeo tiña 11 erros ese vídeo 11 erros garrafais, de decir, este non é este, este non leva este tal, e dixen, o que va, quiteino con oitenta e pico visionados que levaba, quiteino e sí. volvino a lanzar e este vídeo morreu sen pena claro, de gloria porque claro. o malo é que claro, lanzas de novo a mesma lista e a xente que xa a veu di ah, non a vexo outra vez xa. e a xente que non a veu pues, non sei, tampouco se anima moito porque é a segunda que tanto... no, a, a, a parte eu creo que eu estaba en eh, visionar varias veces para evitar esas cousas pero sí. non gravar varias veces eu polo menos se gravo varias veces non o fago No, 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 hai que gravar unha. Porque non una. queda natural e non queda ben. No, bueno, e eso xa vai. Eso é que iso é outra é outro melón que se pode abrir. Uh -huh. Porque onde matamos? Onde onde se mata? Onde que pesa máis, non? Que que vale máis? A vos que que vos gusta máis, a frescura ou o contido? É dicir, porque moitas veces hai que sacrificar contido, uh -huh. contido de calidade por darlle un poquinho de frescura á cousa, non? Uh -huh. Aquí non temos pronter, non hai Podedes mirar todo ao redor, non hai ningunha pantalla, nin ningún cartaz no. No. con cousas escritas, nin nada. Entón, isto é frescura, 100%. Estamos falando ti mas eu. Sí. Eu non son o Frândaloveira da lista das 50, son agora mesmo son Lobeira, estou falando con Letícia Taberna, pero estamos falando aquí un co outro. Uh -huh. Entón, en que momento matamos esa frescura e facemos un guión disto e e nos poñemos a a dicirnos cousas, non, escritas, preescritas dunha maneira eh, natural, que pareza natural, non? Entón, que pesa máis para ti? Eh, eh, a frescura, é que eu creo que eso é que se transmite, aparte. Hmm. Non, eu intento, por exemplo, facer humor, eh, humor hai unha adelgada liña de, de humor. Sí. Pero é verdade, Eh, a broma, é como a broma se tens que explicala No caso da retranca xa non é broma Quero xa, xa tens no, que explicar Xa perda gracia, xa perde a gracia. Se si non entendi sí. xa a primeira Que iso é curioso, porque ao mellor a mesma broma e cada un pode buscar a súa interpretación. Si, sí, mesmo a verá que se ofenda. Bueno, de soi sempre. Pode haber un, sempre, un pode haber un teatro intentes, enteiro rindo -se, sí. e cada ver un. Si, sí, bueno, eso é Eso creo que o habíamos comentado da outra vez, pero non está de máis mm. dicilo. É que se si che digo a verdade a decíste, non volvín no? ver, non volvín ver a, a non volví non volví ver a conversa. <laughs> eu, sí, eu sí, porque non na vida, porque cando gravamos outra vez a conversa, eh non estabas vendo. Eu non estaba conectada, claro, non, vendo. non estaba vendo os comentarios nin nada. Claro, pero bichos es comentarios. Claro. Estuvo, estivo eh, estivo eh? ben. Encantaron, é Que mola moito o o a ver, eh imos explicar isto un pouco tamén, vale? Eh esta é a primeira conversa da terceira tempada das conversas da Lobeira. Uh -huh. Desta volta as conversas da Lobeira van ser de dous modos. Deste que estádes vendo agora, que é unha conversa en 360 graus, na que, na que vos podedes ser parte desa conversa, non podes participar activamente, estaríades cun, cun esparadrapo na boca, non podedes falar, pero eh, se tedes, por exemplo, unhas gafas destas de, de realidade virtual, podedes poñer o vídeo que está en 360 graus e velo como se estuvera dentro del. É dicir, agora mesmo, aquí poderíamos ter a calquera sentado que tuvera E verás nos os ollos están a nosa altura máis ou menos, vale? Ten, bueno, é un poquinho máis alto. É un máis alto que nós. Pero non é difícil. Pero imagínate é dicir, sí, a persoa que estivera está aí sentada agora mesmo, mm. ¿no? O que nos esteña vendo cunhas gafas tal, pode estar vendo, pues, o reflexo dos seus pés, un pouco esqueléticos, eh? Que o trípode pode estar vendo o reflexo alí nese cristal ou pode estar vendo aquel campanario que está nunha localidade de Galicia. Non diremos máis que seguimos preguntando, se non vistes o principio, se entraste hora tal, pois eh onde estamos grabando isto. O primeiro comentario que resposte onde estamos grabando isto, leva premio, unha camiseta como esta. Entón, unhas das conversas van a ser deste xeito, en diferido, é dicir gravadas e posteadas a partir de setembro, porque isto estamos grabando e iso sí que podemos dicir a día 3 de agosto. Que no diría? Si, o, de, sí, verdad, podedes mirar, eh, típico, que, típico, día, típico día 3 de agosto de Galicia, eh, do centro do galego, e y... outra pista aí, eh, vinga, outra pista, biche, escapouse, non digo máis. Eh. regalar que E eh, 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 eh ou as outras conversas van seguir sendo como eran, no Twitch, en, en directo. E de feito vamos ter xente eh, aí variopinta Vamos ter pues, seguramente a Iago de Recuncho Gamer Ojo. Seguramente, vamoslo entrevistar Vamos ter a Esther Estevez Que en plena Guay. gala do 25 de xullo Deume o claro Entón vamosla ter Porque tomei a palabra vilmente Imos ter tamén Posiblemente o Jon Amil Imoslo entrevistar tamén Parece un tipo moi interesante aparte parte teño que dar as gracias por unha cousa Ele ainda non o sabe pero teño que dar as grazas. Eh, bueno, é moita xente máis, vale? Non vos vou desvelar aquí todo, que tampouco é plan. <laughs> que senón non te ver como sorprendemos. Plan. Entón, por iso, este, este comezo, como lle prometera pues, a Leti, xa o dixen antes, como lle prometera a Leti, que, que de facer o comezo da terceira tamén con ela, pois pues aquí estamos grabando o comezo da terceira en outro formato diferente ao formato da anterior. O formato anterior, Leti, veu ao directo de Twitch e este formato é Pues con vos aquí, sentados aquí ao lado. Si non tedes gafas de realidade virtual, sempre xe poderes dar co dedico á pantalla e desvendo todo ao redor, é un paisaxe, vamos, esto é a hostia. E a graso do pulpo tamén sale na 360, porque prometíxeme que non. E... Claro, outra que, pista, eh? Sabes, é que, é, que dixen, é, que, pista. é que eu dixen que non, pero claro, pensei que íbamos ter unha claro. mesa, pero non, claro, non hai mesa. É certo, pois pues, sempre podes ir cambiar o mental. <laughs> <laughs> vale, eu quitar... Xa está, non damos máis pistas, eh, así a todo, vale, porque veña. non sinón... Vale. Eh, entón, de que estábamos falando? Da gala 25 de, xullo que nos daba bastante de xogo, eh? que sí. como era a tele por dentro, pequena. Sí, a tele pareceu pequeno. Sí, o sea, pa min está ben, <laughs> o perfectamente. Sí, pero... home, pero, pero no, sí que acepto, é pequena, sí que moito que, plan, que eh? a tele engana moito, sí. engana moito. Sí. As, porque non no sei como xogan coas ópticas da, das cámaras, e sí que é certo que dá a sensación de puf, magnánimo, sí. grandísimo tal, sí. e non é tan grande no. porque eu estuve en, en cal estuve en eu no, no, no bamboleo no, no revolando no no é que a canción era daquele, pero o programa era que nos pille revolando, ah, que, era. sí, que era, que era o de, o de Adri, que era en Vigo, chamárame para ir ali a unha entrevista. Había os fins de semana. Si, sí, que ahora é o sábadoeando, agora sí, teñíamos sábadoeando. Sí, sí. Cámbianlle o nome, pero o formato basicamente é ¿no? igual. No entendo que no verán. Si. Si. E e eu era nese e tamén ali, é dicir, tivese o programa e dá a sensación de que <laughs> claro. de que é grandísimo tal, e sí. claro, prácticamente eu estaba encima deles e estaba fora de plano. Sabes, eu estaba prácticamente ao lado deles e eu estaba fora de plano e eles estaban en plano. Non, non, é o público, dá a sensación de que ali éramos un lote de xente, que tamén é verdad que non sei se era polo tema da situación esta recurrente que estamos vivindo. Se, non sei se era por eso que había menos aforo, pero a verdade é que non había moitas mesas, non era tanta xente como a que estaba ali. Esta, a situación eh, recurrente refiere a situación recurrente por lo que estamos grabando en unha azotea. Recurrente. A situación recurrente por la que sí, estamos grabando es unha azotea no la... para poder estar sin, Mas. sin a fociñeira posta. Sí, esa situación ah, vale, Sí, esa situación recurrente. É que xa como un... <laughs> no, a ver, é que les teñen que medir tamén Claro, entón non sei se é que o mellor tamén había menos público Por eso, pero si sí me sorprendeu iso E logo, o que máis me gustou tamén É que cando nada máis chegar, xa veo Galloso Leti da taberna, xa tiña gana de coñecer Pero levaba o micro xa o? No, daquela no, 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 non no, no. <laughs> eh, Eu estaba a sin irme a cambiar E tal eh, E ca máscara e todo, de coñeceu E É que te coñece a ti galloso É como, vamos a ver, porque xa se supón Pois pues, ve, día gana de coñecerte vamos. E xa estivamos ali conversando un pouco Pois pues como ahora, así, informal Bueno, e, a mi gustou, me, teño que dicir que me gustou moito Unha vez que fun a Ordes Cando fomos recoller a Pepa A nosa cadela Pepa Estaba pasado Ordes Como 15 kilómetros pasado Ordes, vale? E acabábamos de salir Acabamos de sair da corentena Xa se podía mover un Non moito, pero xa se podía mover un por Galicia e fomos a Ordes e chamei a Pablo Meixe e quedei con Pablo Meixe para tomar un café Pablo Meixe mandoulle un mensaxe a Brais viñera Brais ata o bar que estaban nun descanso do Malicia o sea, nun descanso da lectura de guión viñera a Talía ata o bar dar, falando con el tal, non sei sé que, e despois fomos ata, ata o plató ata donde graban sí. eh... que ¿No era antes do Nadana si, sí, eh, hola sí, sí. Pues fomos onde, o graban Adana, perdón, no, no o... LP, 45. LP 45. Ui, Fran. Si, sí, LP45. Non salía moito por orde, seu eh? Pois fomos pa e claro, a mín pasoume unha cosa como a ti, pero non con Galloso, obviamente, pasoume con Osvaldo. Porque o Osvaldo vira -o na, neste programa que tiñan que era teatro televisado, Lembras-te que era Malo Será? Sí. Ben, pois pues, en, no Malo Será de Villalba, viñéramos nós de Holanda, e fóramos cos meus sogros a ese programa, o programa de Villalba E fora onde eu coñecera físicamente, a Lucía Veiga e a Osvaldo Digón, que sacara a foto con eles, porque eran os dous únicos que daquela que seguían en redes a Lobeira Today, non? Dixen, xa que sodes os únicos que siguen a Lobeira Today eu que era a foto con vos, a min o resto, merda Federico, Pérez Rey, xa. e toda esta xente claro, a Fede tamén siga a Lobeira, pero bueno xa. daquela eran os dous únicos, non? entón, eu saquei a foto con eles, tal, e claro enche, si sí que é certo que te enche de... de como de fachenda, non? Claro. Cando Osvaldo Digón, entendes, cómico aí tal, na tele, sale na tele tal, e di, hombre, tal, pero como non avisaxe, sí. tal, non sei sé que, e disti, mola. Voi Ah, bueno, a, a, a mí me outra desas, o domingo. É eh, como que che fan así, e vas, sí. A min pasoume outra destas o domingo, que eu non sei o Xía senlle se vai ver a conversa da lobeira, espero que si sí, es, non. Pasoume outra. Si no Pasoume outra destas o domingo con Uxía. Claro, eu levo escoitando a Uxía desde que son unha nena, igual que Bento Galloso, mm. e a miña na incante, de Uxía desde sempre. E a última vez que vin en directo foi, pois pues antes do tema recurrente, que foi no Pardiñazo, que bueno, eu son de Preto de Pardiñas, que eh, celebra o festival de, de Pardiñas pois eh, pues, bueno, fixo 40 anos Pois pues antes deste bueno, creo que vai De feito, está sendo Tiña que estar sendo esta semana Solo fixeron a, a mostra, non? No, está, están facendo como... Non, tamén fan concertos Pero fan como cada... cada Medidos un... sí, en diferentes días do mes de agosto e repartidos polo Concello. e sí, con xente medida, ¿no? claro, sea, non? Claro, efectivamente. Pero non... o último ano que foi o, o grande xusto foi mm. o 40 aniversario que foi o Pardiñazo, que bueno, mm. eh, presentar a xurxo Souto como Pardiñazo, estaba ali la cren de la cren, bueno, entre estaba... Entre ela estaba oye, o Xia Senlle. E, eh, e eh, bueno, pues, eh, estaba no, na gala o 25 E eh, eu pois pues, baixara do escenario Eu creo que iba a gravar directo Entón paso pola parte de atrás do público E por diante das cámaras para non sair na cámara E, tal. e dime como bueno, Non sei se me dixo ata logo se Me girei e eh, a vin e tal E claro, foi vela, foi plan ui. E, ui, eh, ui. ui. <laughs> e pasei E, eh, e dixo me Leti, moito me alegro Que bueno, isto é detrás de cámara, pero eu conto porque estou moi orgullosa eh, uaco, Como me alegro que te invitaran Porque porque eres unha rapaza moi alegre, porque eres frescura, porque foi falta xente nova na tele, que tal? E dime ela a min, farías tú un selfie comigo para mandarlle a miña irmá que é moi fan túa e así se non para de mandar os teus vídeos, mirá, a la tía taberna no grupo. E dime o xí a min, Fran. Bueno, todo o mundo, dime o xí a min, faz un selfie comigo, e eu. Claro, é, o primeiro que... me... me... como non vou fazer, claro. mándamo. E e, claro. E digo, claro, é, o primeiro que me saleu. E digo, oi, xuxi, isto é xo mundo ao revés. Foi o primeiro que non me acordei contar xo antes E foi o primeiro que foi Uxía, no. Pero isto é un mundo ao revés xo, De mundo ao revés nada Como a quente lo vou merecido no, a é, ver, é, que, un... é, que, é que sí que É dicir, ao final ves é xente raro, eh? que é humana Claro Sabes, é, é, é Igual, que, non é chance. igual que me poiden asombrar eu sí. cando me, di, cando me di Luis Iglesia non é que eu escoito vos, eh, Fran É que eu escoito vos Cando vou camiñar pola mañá Poño os podcast e hmm. tal E distinto Que é ¿Sabes? En ese momento por dentro, Fran estaba, cuidado, cuidado, ¡pam!, botón rojo, ¿eh? botón vermelho, pánico, pánico, cuidado que este Nacho veo rollos. Ya. Cuidado, aquí, que me, me dijo cuatro cosas que dicen, o os ve, ¿sabes? O, o llevé un segundo sí. concreto, ¿no? Sí. Y a mí nada que os ve. Entón dis ti, hostia, tío, mm. claro, é o mismo que distí, mm. dis ti, o mundo ao revés. Claro. Me dá a que sea o mundo ao revés. A ver, non porque tampouco vexa, eu vexo como falábamos antes, somos todos xente, non? Si, sí, somos persoas. Eh, claro, eu vexo todo o mundo igual, non, non, non considero sí, que pero, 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 joli, cosas sí, Pero arra. pero asómbrate, determinadas cousas asombra. A min pasoume con Luis Iglesias e que a, de feito na conversa que fixe, se me enrollo moito, xa lle dixen da outra vez avisa, me vale. Eh, <laughs> que non falo nada. eh, na, na, da, vamos en tempo, vamos en tempo. Da outra vez, claro, o sea, que conversa a conversa Luis, eh Falou da xuntanza de Matalobos Pois eu for a esa xuntanza Cando estaba grabando Matalobos Eu coñecía unha persoa Que, bueno, que, sí, que ainda coñezo A Pablo que facía de, de extra en Matalobos Facía de sicario na serie <coughs> Entón, bueno, coñecío E tal, e pararon na miña taberna Dixo, meu, mira, non sei que día vai haber unha comida De xente de Matalobos E pode ir xente que siga a serie Podemos levarnos a xente coñecida e tal Queres vir, vale? E alá nos fomos, Alberto, que a día de O meu marido mais eu a comer cos Matalobos Claro quedáramos nun restaurante en mera <laughs> era máis chegar ali e estaba ali todo o mundo sabes, o sea, que genial, eh estuve con Monti Castiñeiras todo o tempo, mm -hmm. Carolina Vázquez que bueno, por cierto, todo o tempo con ela tamén moi guai, moi guai e foi cando, que xo comentou unha conversa Luís Iglesias, cando el, mas Xavier Deive fixeron o sede de mal o seu ensaio, o, o primeiro sede de mal improvisaron, ensaiaron aí nesa sobremesa Ostris. eu viñen extasiada pa casa, foi un plan buá Mira. A parte, Luís Iglesias, con ese vozarrón E fixo a mesma broma que acabo de facer eu de Radio Galega, son as 4 e media Fixáramos unha foto de grupo e lembro que eran as 5 da tarde Porque dixo Luis Iglesias con esa voz tan pouco característica Son as 5 E foi como, ole sí. E que a voz, eh? sí, e que a, que a voz, e de voz de Radio Galega a voz, Valega, eh? voz eh? a voz, la voz la a Radio Galega, total sí. Que voz O sea que, xeñal a, a gala, tío A sí. mí, por un lado, eu me magoa non, non poder ir Pero bueno, a ver, máis ou Digo eu Malo será, non creo Santiago que fixe... Non Santiago que... todo ano Todos os anos Non creo que o non... fixera tan mal A representación nah. das redes Que levaron ali Como para que non nos conviden máis non sei. Home, eu penso, eu penso que Que A ver, nese aspecto, eu penso que o que falábamos antes, no? que, que quizáis o, a, a tele de, de Galicia tiña que darlle máis presencia a determinados creadores uh -huh. de contido. Sí non, non me incluo nos de, no top ten eh? pero, no, pero sí, si que, tampoco, si pero... que hai moitos creadores de contido creando cousas en Youtube, mm. en TikTok sí. en, en, sí. en sí. Instagram que deberan ter máis presenza polo menos no, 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 no TV Gados máis visibilidade que na dúas, na primeira, por pedir sí, porque, a baixar para porque dúas, está moi ben, está la la está ben, o cifra diario está moi guai sí. pero ao final un programa só unha vez a semana ou dúas veces a semana que o poñas xa, é como que se non, fai sabes, non, non, non chega a todo o que mm. se está facendo porque non somos só os que estamos creando en redes sociais, tamén hai xente con bandas, hai xente, ti mesma dicías, non, a, a banda esta que me comentabas a banda, onde ou non a podemos falar dela si, sí, sí, por suposto, teño que darlle claro, pues, a ban, familia a banda onde toca a tu hermano, que sí. é baterista en Nuada, que é unha banda que fai rock, que tamén son de Teixeiro, Melide, bueno Son, como dicíamos, zona... os diplomáticos do mundo enteiro. Son, <laughs> Son do mundo enteiro. De xeiro, e tamén saíron no zig-zag, eta, pero dá xe moi pouquinho pulo aos claro. a grupos de música. A, a aquí. todo en xeral, porque sí. ao final, se si tes un só programa semanal claro. que cubre a cultura, ou, ou ese programa dura 24 claro. horas, ou non dá feito. Non porque hai ainda, ainda estando nesta situación que estamos, hai moita máis oferta da que pode cubrir un programa semanal. Então, sí. Entón, quizáis ou se non a terceira canle que está prometida para o Xabarín e tal, pois coño, pois na segunda canle da Galega, pois ao mellor en vez de dar tantas reposicións de programas que xa foron e xa se deron e que poden estar á carta na, na web perfectamente, claro. pois darlle visibilidade a moita xente que está creando contido, non? Nunca entenderei Yo creo que la idea es. Yo lo que percibí es que, bueno, que, que, que querían que se operan de nosotros. a gente que no consume tanto contigo y que ve más satélite y que se operan de e, nosotros bueno, que, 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 e que, que existimos y e darnos también un poco de valor. A mí me gustó, me gustó. Ojalá que esto se alongue no en el eh? Y tras la gala, estás tra mirando. Ya la gala directos por digo, ¿Estás mirando ya o Ático en.? en... en Andorra ou en Andorra, en Andorra si. No Andorra e Suíza están, bastante, están bastante copados. ¿no? Sí. No sé si, non sei se irme para o Perixil, ou do Perixil como non sei como está. Ahora. No, o Perixil, o Perixil avión. ten moita pedra. Un avión de haber moito sitio que en están avión. todos en México. Un sí, Tereime que buscar así un chalé na montaña, pero en un sitio tranquilo, porque claro, avión, aínda claro que... falaba que... outro día, con quen outro claro día. que me aso... Estas <laughs> siguen as masas Falei outro día con unha rapaza Ah, vale, sí, unha compañera que, que o, o, o mozo é de eh o barco de Valdeorras. Uh -huh. Vale? E dicille, "Joder, o barco máis grande do mundo." O barco de Valdeorras, eh? En Galicia, e dixinlle, e "En Galicia temos o avión máis grande do mundo, o melón máis grande do mundo e o barco máis grande do mundo." Aí o tese. É o piollo. E que o piollo un sitio máis que grande. que se chama do do piollo. Mundo, piollo. Pues a mira. ver se estou metendo a pata. Non, hai un sitio que se chama Porf. por aí para a zona pasando Negreira Eh, a baña, todo eso, pero hai un sitio que se chama O Piollo, ou a Piolla Non sei sé si se o Piollo ou a Piolla pues Piollo, o... Piolla, O Piollo máis grande do mundo, manda carallo eh? <laughs> Pois, jo, pues, eh, moloume moito O tema da gala, eh sí que é certo sí. Sube lle un, un pouco, no Sube lle bastante a autoestima Sí, a mí sube moita a moral, eh? de feito Xa ora xa me está baixando, pero que deime Hasta fixen un... Un post directo, no? Un post directo que intentei facer, bueno, que a ca, ca, ca pouca calidad que tiña Porque claro, eh andaba por ali, quería enseñar tanto nos directos Estaba facendo en TikTok simultaneamente ca, ca emisión do programa que andaba por ali tan acelerada que non pouco daba salvado o directo, verdad que as imaxes estaban cas todas movidas, pero pouquiño que din salvado xuntei, ¿no? e intentei poñerlle unha música e facelo, facelo divertido e a, xente tratou nos moi ben para cando, eh, dime. Para cando a canle de Youtube de Leti da Taberna Xa empecé a facer... Yo... Teño dous monólogos... <laughs> Teño dous monólogos, pronto, pero... Pronto. Pero vou necesitar... Que o mellor hasta che podo pedir a ti axuda neste Ay, mundo bueno. de... Non, é que... Ne... Xa che dixendo outra vez, quero que este ben montado, quero que... Quero que este ben feito, que este ben montado. E claro, eu estou afeita a feita editar co móvil, a... Manexo ben co móvil, non me manexo ben co ordenador... Con que editas no móvil? Coa Con... a propia aplicación? xeralmente con coa aplicación de TikTok. E eh, si de TikTok quero... permite hasta ese punto facer cortes. Si, sí, sí, sí. y... fago, sí, sí, claro, claro, claro. De feito, sempre gravo con cortes e eh, teñenme preguntado se é porque, o sea, porque fago cortes como porque fago vídeos diferentes e logo xunto, non, no, o mesmo vídeo, vou metendo cortes por se... por darlle dinamismo, Dinámica. por darlle, claro. Sí. E logo que fago que xunto, pero e que, que xe, non xe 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 pasa a ti así, tamén, non non che pa... eh? pasa a ti estas preguntas con resposta que fago eu. Non che pasa a ti tamén como a min, cando ves un vídeo que o tipo vai falando a este ritmo, sin cortes, e disti, a ver, oh, veña arranca. Falta de chispa. Claro, veña. Sí. E logo que falábamos tamén da outra volta, o feito da inmediatez, da velocidade, de todo. Si, sí, si, sí, non. Sí, eu sí. creo que ahora, se... eu antes, cando gustábame ver pues, documentais, non, xente eh, fala... era como sinónimo de sabiduría, de típica persoa que estaba no documental. Ti... Oías a unha persoa falar así? eh, son leti e vouche contar aquí e ti xe dices, cuidado que só polo tono, pola presencia, sí. pola o importante é que a controla. Eh? O que o que di unha nacha no eu vi un TED Talks deste de, mm. dunha tipa falando da comunicación verbal, mm. no? E di O, o mundano dixe rápido e o importante ralentízase. Sí. Sí, pois pues era como que só pola, pola forma de dicilo, pola apariencia, sí, era, era, como cuidado. Que mundo interior e que sabiduría debe ter esa persoa. Ollo. Cuida, Sí, sí. de Hamburgo aí. E agora é eh, como Sí. Vida, é eh, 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 todo máis inmediato, é eh, que realmente se si non enganchas a ninguén nos 10 primeiros segundos adiós. Eu diría 3, creo que bueno, tres en creo TikTok. que esta recursión. Sí, creo que TikTok son 3, eh. É eh, que ti, pero que TikTok é moi inmediato de Dios, uh -huh. eh? Tan inmediato que a min escapase uh -huh. me. De feito meteron agora opción 3 minutos últimamente. Creo, de feito creo que meteron entre a, a outra conversa que tivemos esta eh eh. Facía <laughs> xa <Sí, esa> pouco. <laughs> meteron. Dixeron, o millor, o millor vídeos tan cortos non dá. Pois pues meter unha opción de tres minutos. Eu creo que usei un día porque quería facer un destes que é como un Ti mi... crees que vai acabar como, como os, os, reels do... Como se chama? Eh, reels, non. Van no. A acabar os reels como a Non, os reels non, home. Os que fixo, os que fixo Twitter. Os... Que, os, y gat, y gat. que os quitaron hoxe os, os que fixo Twitter Que era como, como os Reels de Instagram E os, ah, no os TikToks Ah, non que existía eso Pois en Twitter había iso, Deron esa opción tamén E <laughs> que... creo que os retiraban hoxe Hoxe retiraban, oxe, oxe retiraban oxe. o xa sea, o, porque, o, o, día que os retiran entero me que os sacan porque, o... Sí, sí, moi bien Pois pues usou nos <laughs> tanta xente Que dixeron, o mellor isto Sabes Pero é que no, xa Fleet, está inventado Fleet, chámanse en Twitter eh, O nome sí que me sona Fleet, o mellor vino por aí Con dúas Pero... É eh, que eu creo que Youtube É como, YouTube, é como que... shorts de Youtube Que ao final acaban ponendo todos TikTok É que para iso temos TikTok Pero que eu tamén o fago en Instagram Claro, Encima, eu teño un problema con Instagram eu Sempre estou machacando o Instagram, non sei por que O milagro sería chegar aos mil seguidores <laughs> Non, pero eh, eu en Instagram tamén eu Utilizo o mismo vídeo de, de TikTok Normalmente para subir a Reels Pero por que non vou gravar o mismo vídeo dúas veces Obviamente E aparte teño un problema que a aplicación Que non sei se é porque teño un móvil chino e TikTok me quere máis <laughs> Pero eh, Sabes as historias estas de Instagram Que pode subir o, o sea, gravar Como un vídeo máis longo dunha historia Que creo que dura 15 segundos mm. e logo vai chupindo por partes sí. A mí só me sube a primeira parte Non cho parte parte, no, mo, pero no. as siguientes partes non me sube. Non sei se é que falo demasiado historias de hostia, Instagram. Cosa, non me sube. Eh, Estou mirando un foro e dicíame que era polo modelo. É <coughs> un móvil chino, entón con TikTok -se, Igual, ¿no? igual está aí tamén o servicio de inteligencia chino. É que non o tamén, que teño un móvil chino e eh? claro. aplicación de... Claro. Patico, pa claro, patico, papá, papá, para el señor TikTok, claro, claro. Pues Joleti, pues eh, no sé si se chocorre algo más que comentar en este primer programa. Mira, estamos eh, dando a cinco, ¿has visto? Ya, ya, son a, as... son a cinco. Que se me está quedando curto. Xa está, xa se acabou. Non podemos falar máis. Ah, podemos falar máis, moller. Por no, mi falamos sí. Espera, poco. vamos mirarlle aquí os ollos a xente. Cuidado ahora con 360, eh, Fran. Sí, bueno, podemos, por detrás. Podemos, ya. non sei. Sin calquera momento se curta, pues... ah, non, non serei eu que enlle diga a Lobeira como ten que organizar a no, súa Lobeira. No, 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 digo, hai batería. Vale. <laughs> esa luz verde este parpadeando, a luz verde que ten no bico, Eh, vale. Que tenga aquí Novico. Pero no saludable. pita, no avisa ni nada para despedirse. No, si se acaba la batería, morre, ya está. <laughs> Jolín, y, pod pero... y podemos votar aquí cuatro minutos falando así, Timaseo, eh, nada más. Imagínate, Había que tener otra cámara grabando. <laughs> y en este momento acabó esa batería, ¿eh? Y se giró los dos ahí. Ah, oh, pues sí, pues tal. Ah, no, eh, aparte sería mala suerte <laughs> que si usted cortara en un momento este esta conversación, que le va a engaño, ¿entendés? Si, que ainda tuven que facer Porque estou preparando, agora en agosto Estou matando moitas cousas que tiña pendentes E unha das que estou preparando é pasando todos os patiños En Twitch a formato podcast no? Estou expoñendo unha música do principio Fixemos unha presentación a Eva Maseu en audio E tal, e, e o final pois, Donde digo pois, aos demais, no? Como a sempre eh, Vémonos noutra e apertas sí. E aí corto no? Pois aí non, no dou humor Que queda Chegou eh? <laughs> <laughs> aí un momento e cortouse Y diste, ¿y ahora qué hago? Pues aquí, <laughs> corte, pum, música, ¿sabes? Meto ya musiquiña un poquillo antes porque todos los capítulos van a se despedir con la canción de SES de son de un pobo Pequeño. Ah, guay, me uh. gustaba muy, muy Muy lentiña y sí. para pa, baixona de que se acabó bailando en Twitch. Sí, claro. Entonces, no, aparte, bailar en el que me pam, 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 <laughs> Y va y ahí, tal, parece que va a decir Eva un rollo y de repente, <laughs> ¿sabes? Para y, y entra canción y disti Aí vai ser unha frustración grande para moita xente, moita xente que iba a ter a súa película montada na cabeza e de repente. Ya. <laughs> sí, é unha putada. Eh, pero o que pasa que non nos chovai ver a camisa hawaiana. Nos no podcast non, eh, na radio non se ve. E que no. vades como no lote? No, bueno, a ver, pero pero podese ver no YouTube, é dicir, é a mesma conversa, eu non edito. Ah, o, sea, é, a... o mesmo, prácticamente o único que lle corto a a intro e corto un poquinho polo final para que cadre presentación e, e tal, e, e é o audio do vídeo. É dicir, non, non hai, en algúns momentos que hai moito silencio, o mellor se si lle corto ese silencio para que seña máis dinámico, pero pouco máis. O sea que esta conversa, esta conversa tamén a vas a pasar a podcast Por suposto, todas as conversas da Lobeira o están sea, en Luis Iglesia vais a ir a facer footing Escoitando estas Sí, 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 <laughs> sí bueno, De feito, Luis, Luis, si estás escoitando isto Non perdas Non perdas o primeiro, si, sí, o primeiro episodio de Patiño en Twitch no podcast que che bota uns piropos vos e vai, eh? Si. Sí. Sí, sí. Dixo, "Ai, Luis. Ai, Luis, Luis. Luis ten unha noite no un muiño, eh?" <risas> <risas> Dixo, Chama de barba, eh, sí, Bueno, para mí Luis, eh, eh se si ora vais coitar a isto, vai a sonar a ver que estás dicindo. Pero, claro, Luis para xa está no rango de é un home, un señor, atractivo, sabes, pero mm. pero, pero si sí serías más de Dave, serías de sí, Dave, claro, claro. tío como nuevo Alberto, pero si tuviera que ser de algún, o sea, tío como a miña Lucía, de que es más de Dave, sí. claro, Luis ya eh, es una visión más paternalista, en plan, sí. <laughs> como que en cuando me alguien, tú ves que ser guapo, pero Luis es eh, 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 a voz, es eh, a presencia, es eh... Dios, andan estamos más tripas, aquí, macho, estamos ¿ves aquí cuando? a fenómeno fa. Acaba se, se entrou iso xa en sonido foi a miña tripa cando vai un. Outra un... pista, deronnos ben de comer sí, aquí neste sistema. Sí, comemos sitio. ben, eh, comemos ben. <laughs> sí. A ver, ou hai un delay aí, un desfas, ou un desfas <laughs> entre bueno. polvo e Cachelo. Claro, e no, o cachelo desde sempre vai xunto Ten no. que, Teñen que vir a vez a mesa E aí houve un pequeno desfase sí, eu, levaba ahí... case, eu levaba a casa a ración baixada De feito foi o que nos retrasou esta conversa <risos> <risos> Nos poderíamos Isto podría durar unha hora se Estamos falando estamos... tarde <laughs> polas patacas <laughs> Pero bueno, Et a culpa, a culpa é dos cachel. Pero... De... cachelos non eran, cachelos eran patacas. Non, que non tiñan un que... mundo. Exacto. Pero Dios nos libre de protestar, eh? Que no. como a nós había moitos, como nós había moitos máis, que houve xente que as comeu máis tarde, que nos colaron. E Eles privilexear. Que se sí, creen. A ver se si uh... non vai valer para nada, a pa ver cre... cousas así. Que Eu creo que xerónlles quedaban postres. Entonces dixeron imos ir retrasar un pouco o proceso patacas, do pechelo. As patacas e así xa se teñen claro, que xa non piden, xa, xa non piden flan de queixo. Si, sí, si, sí, quedaba no, pouco é, é así, bueno, bueno pois. Jo, outro placer grande, eh, volver a falar día, contigo, volver sí. a botar unha risa. Sí, o día, de verdade, a, a desvirtualización tamén mola moito, desvirtualizar xente, eh, dicirvos que neste formato ides ver tamén a a xentiña de GZT. Posiblemente, se si dou amañado unha data con el. Eh, navegaremos con Rogelio Santos Queiruga no seu barco, posiblemente, a ver se si non teño moi desentrenado o corpo de cando eu navejaba, e non me mareo moito <laughs> na jamela. O sea que ou son un ensaio-error, vale. Non, non, ensaio-error non, esta non é a primeira que grabo, esta é a segunda xa. Pero, pero esta é a primeira da tempada. Ides ver tamén a de GZT, a de Rogelio, e veremos, al... veremos, veremos cantas máis. Porque, como estas van a ir indo grabadas así y tal, ya veremos. Yo deseo que sean moitas, de verdad. Se ha hecho diciendo otra vez, pero. No sé, no que... de esta vuelta intentaré poner en red una por semana, porque ahora ya estoy normal, ya estoy todas las semanas en Madrid, entonces ya empezaré a trabajar todas las semanas en Madrid, entonces puedo hacer. En directo puedo hacer una por semana. Entonces, a, a ver. Pues vémonos es. en directo, a si no hay novedades. Podemos rematar, tempada. Apúntaste. Rematamos outro formato. Inventamos outro formato para rematar a, para rematar, rematar a, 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 tempada. Bueno, que me se me chama galloso, que... Mira, que se si te chama galloso... Se me chama galloso. Con... Si chama galloso, me chama galloso. No platón oh, mil. Ahora, ahora mismo no platón mil, eu, co pau de selfie e a cámara este no plató. Queda dito aquí, se me chama Galloso, ainda no temos luz, si. Sí. Se me chama Galloso, ben franda lo veire, facemos no estamos Pasamos falando ali, aire, non. Facemos ali outro formato. Eh? non estamos falando aire. <risa> <risa> Podías acabar. Facemos ali outro formato novo. Podemos un formato novo. Facemos un formato pues, novo. Si, sí, estaría guai. Bueno, miramos a ver, miramos a ver. Eu, eu, penso que si, sí, que, que ten cabida. Si. Sí. <laughs> podemos retomar, podemos mesmo retomar un formato que tiña pensado antes de todos estes, que era moi chulo tamén, e que ese, ese pode ser tamén. Pois nada máis, deixámolo aquí vale. Xa te podes ir Foi un te podes ir Non, non esquezas, se si gustou isto Darlle o dediño para arriba eh? Eh, Darlle a seguir a redes daqui da, Leti, da da Leti Que quere pasar 2000 de Instagram antes de Nadal Leti da Poder Taberna ser? barra baixa Que me faltan 4, por favor Vale E, eh, e iso, nada máis. Isto foi a primeira conversa da, da Lobeira. Estas que señan gravadas van a ser así, máis ou menos de, de arredor dunha hora, un pouquiño máis, un pouquiño menos, dependendo. Vale? E, como digo sempre, nestes casos e en case todos, vémonos noutra e apertas. Grazas por vir. E xa estaría. Y gracias a ti. Todo o que xigamos gravando a partida, é susceptible de saír no vídeo. Oh, non, que digo. corto se me fai Eso todo digo. sempre, tío. Na, no, pero gravamos oh, máis de lo normal de carallo. ¿Qué? Qué oras, 5 e 10. Eh, que estivemos nada, eh. Eu tiña parar, ¿no? No, non? Non, non li tiña paraar. Bueno, da igual. Ahora. Non dixemos nada que non fora certo. A ver. Agora parou. Escoítachelo. Sí. Ves, sí. por sí. os chenicías se non pitaba. Sí. <laughs> Mira, 51 minutos, non estuvo mal Eh, que curto se me fixo Sempre se fai curto Que guai, A ver se si a miña Sabes que pasa? Que encima sempre empezas con